A EMAT é unha nova agrupación estratégica da USC recoñecida pola Xunta que vai aunar o esforzo de máis de 120 investigadores e 11 colectivos. Está centrada nos novos materiais inteligentes, avanzados, biomateriais ou nanomateriais, cuxo estudo servirá para o avance da industria. A entidade foi presentada coa presenza dos dous coordinadores, os profesores José Rivas e Arturo López Quintela, o alcalde de Santiago, reitor da Universidade e a conselleira de Educación. A EMAT vai liderar vai a servir de estímulo na nosa comunidade a contorna tecnolóxica, cos principios de ciencia excelente, política de talento, xestión eficiente, investigación e innovación responsables como piares e a transferencia do coñecemento no horizonte. Pro reitor Antonio López é toda unha satisfacción este recoñecemento ao traballo investigador da institución académica, xa que tamén se acreditou outro grupo no campus de Lugo. Sentímonos como universidade, lóxicamente, moi satisfeitos porque dúas das nosas propostas na que se trataba de agrupar capacidades, potencialidades para reforzar o aspecto investigador dos nosos campus fosen obxecto de recoñecemento e, ademais, pois, puidesen beneficiarse do pulo que supón pois esta consideración como agrupacións estratégicas. O obxectivo de AEMAT é a transferencia de coñecemento directa a empresas de calquera sector como a biomedicina, as enerxías limpas, a robótica, a automoción, a aeronáutica ou a construción.